Boa noite. Ben, moi boa noite a todos e a todas. O BNG marcouse un obxectivo para estas eleccións, ter un escano galego. Obxectivo cumprido. Ana Miranda a nosa eurodiputada. Por primeira vez en 25 anos temos escano na noite electoral. E todo isto é posible grazas ás persoas que hoxe decidiron coller con ilusión e con orgullo a papeleta do BNG. Case 180.000 galegos e galegas que confiaron en nós. Eles son os verdadeiros protagonistas desta noite. Quero darlle as grazas en nome do BNG pola confianza e quero decirlles que imos traballar desde xa para seguir estando á altura da súa confianza, para que os galegos e as galegas teñan unha voz forte en Europa que dé a cara para denunciar os seus problemas, para reclamar solucións e tamén para defender outra Europa posible, a Europa das nacións, a Europa da solidaridade, a Europa dos povos, a Europa que traballe pola paz. A iso nos comprometimos na campaña e iso é o que fará a nosa compañeira Ana Miranda desde o primeiro minuto.
Quero tamén darlle o máis sincero agradecemento á militancia. Moitos e moitas estades hoxe aquí, pero seguro que moitas tamén nos están vendo desde as súas casas. Quero darlles as grazas por ese inmenso traballo que fan cada día, por volver a facer desta unha gran campaña na que, sen dúbida, o gran activo que ten o BNG son as militantes e os simpatizantes. Sodes as que facedes grande o BNG, sodes a mellor militancia do mundo. Este resultado tamén demostra que o BNG é unha forza política en ascenso, que somos un BNG forte, que proceso electoral tras proceso electoral melloramos resultado. De feito, este resultado das eleccións europeas é o mellor resultado do bloque nos últimos 20 anos. En relación coas europeas de hai 5 anos, incrementamos en 4,33 puntos o apoio electoral, pero que se nos vamos ás últimas eleccións europeas que houbo sin que tuveran coincidencia con outro proceso electoral, que son as de hai 10 anos, vemos como tamén subimos máis de 8 puntos. Confírmase que hai un BNG á alza, que non ten teito, un BNG imparable que vai seguir traballando para ser a esperanza de todos os galegos e galegas que queren unha Galiza mellor. E quero engadir dúas cuestións máis que creo que tamén é importante salientar nesta noite electoral. Considero que o noso resultado ten moito mérito, ademais, no marco dunha campaña que se intentou que fora unha campaña 2, unha especie de plebiscito entre o Partido Popular e o Partido Socialista. E a partir desa campaña tan centralista e bipartidista que se deseñou desde Madrid, en Galiza o BNG sigue subindo e demostrando que aquí hai unha realidade política diferente. E tamén é certo que nos demostra que o nacionalismo vai a seguir sendo un factor determinante da política estatal. A coalición na que concurría o BNG é a cuarta organización e quedou en cuarto lugar no conxunto dos resultados do Estado. O nacionalismo demóstrase como un factor fundamental na dinámica política estatal. É evidente que hai unha plurinacionalidade que se sigue expresando en cada un destos procesos electorais e esa plurinacionalidade vai seguir xogando a favor da democracia, a favor dos dereitos e a favor das liberdades, porque sempre o nacionalismo xogou ese papel e imos seguilo xogando en Europa e no Estado. E quero rematar por onde empecéi, cos agradecementos a todas as persoas que fixestedes posible esta campaña, a todas as persoas que desinteresadamente nos dedicastedes unha parte do voso tempo para que esta organización siga sendo unha organización referencial en Galiza, que nós evidentemente vamos a traballar para seguir estando á altura da confianza que nos dan os galegos e as galegas en cada proceso electoral, que tamén recollemos este apoio desde toda a humildade, porque creemos que este é un valor sempre fundamental en política. A humildade é seguir aprendendo dos galegos e das galegas, nos que confiamos e para os que traballamos, porque esa é a única lealdade do BNG, traballar por e para Galiza, sempre, sempre por Galiza. Ese é o compromiso do BNG.
E o último agradecemento é para a nosa candidata, porque sei que ser candidata sempre che dá un plus de responsabilidade nunha campaña. Nos sabíamos que, efectivamente, nesta campaña había un valor moi importante, que era o valor do traballo feito, da seriedade, da rigurosidade, de traballar por Galiza sin descanso e por todas as causas xustas, e creo que tamén temos que darlle un gran aplauso a nosa candidata, a mellor das candidatas nestas eleccións. Bueno. Ben, e xa vos deixo coa nosa eurodeputada Ana Miranda. Boa noite, Galiza. Fálalles a eurodiputada da Voz Galega en Europa, a eurodiputada do Bloque Nacionalista Galego. O primeiro é unha lembranza aos meus pais. Hoxe estarían moi orgullosos. A miña filla, que está aquí, o noso equipo, e dicirlle que temos unha militancia que fixo tanto traballo en circunstancias difíciles que é un verdadeiro orgullo de todas e de todos vos. A nosa organización, os nosos militantes en todo o país, a nosa portavoz nacional, todo o mundo facendo campaña cando ninguén acreditaba en nós, e aos galegos e as galegas que acreditan que somos a voz galega en Europa. Nos saímos con esperanza, con ilusión, con traballo. Saímos, de verdade, que con traballo de todo o mundo. Saímos defendendo causas xustas que ninguén defende no mundo, como denunciar o xenocidio en Palestina. Saímos pedindo que non se faga Altri, e hoxe fun votar con isto, e aí están os compañeiros de Santiso. Altri non se fará porque aquí está o BNG, e pararémolo, e non se fará. Para a nosa candidatura, esas 14 persoas que estiveron dando todo tamén. Vieito, non sei en que lado está, Fernando, que está ali, para todas e todos vós tamén un gran saúdo. E, sobre todo, para a xente do pobo galego que confía en que o BNG quen mellor os defende en Europa. Que sodes vós o BNG quen mellor vos defendemos en Europa. E dende mañán mismo empezaremos no escano e seremos unha voz forte de Galiza, das causas xustas da humanidade, unha voz contra o fascismo, pero tamén unha voz pola paz. Nós somos a cara da paz frente a esas políticas de guerra e seremos, de verdade, irrenunciables e leais ao pobo galego como fomos sempre. Quero tamén lembrar ao noso primeiro eurodiputado, a Camilo Nogueira, que seguro que nos está vendo e non pudo estar aquí hoxe. E agradecer a toda a prensa que nos seguiu, porque hai moita que non nos seguiu, pero hai outra que foi leal, que estivo aí, que falou de nós, que nos deu a oportunidade de falar. E agradecer aos equipos todos tamén, que aí estades, de todo tipo, desde a montaxe, hasta o equipo de Bruxelas, hasta o equipo que nos participou na campaña, o equipo da sede nacional, porque sin xente non somos nada, somos un grupo, un colectivo, e iso fai que o pobo galego teña unha das mellores ferramentas para defendelo aquí, en Madrid ou en Bruxelas. Somos o BNG e temos escano galego en Europa. Adiante!
Ben, como nós non somos unha forza política de plasma, non sei se aquí algún dos representantes dos medios de comunicación quere facernos algunha pregunta. Xa sei que é moi tarde, o mellor está descansados e cansadas, pero sempre queremos darvos esa oportunidade. Ben, pois se non hai preguntas, imos a celebralo e eu tamén, pois antes de rematar, quero darlle as grazas a todas as persoas que nos fixeron un seguimento durante a campaña desde a prensa, que é moi importante para nós, pois sempre ese seguimento que nos facedes, a boa relación e tamén a confianza que se xeneran nestas campañas que son 15 días moi especiais e nada, a festexalo. Obxectivo cumplido e viva o BNG e Galiza.